E agora toca o turno a César. César é outro dos insignes tocadores de trompa que quedan aquí na comarca, do que moito nos queda que aprender. E no relatorio vainos a axudar tamén Cándido Meixide, que foi un dos responsables de que César fixera esa grabación discográfica que todos coñecemos e que, sin dúbida, contribuiu moito a espallar este instrumento por toda Galiza. E ademais Cándido é unha persoa que coñece de primeira man todo o que representa a etnografía musical e de cultura tradicional en xeral da comarca da Fonsagrada, e sabemos que é un home que gusta da trompa, que ten trompas na súa casa e que algúns pinitos fai con ela. E sen máis dixevos con eles, con Cándido e con César. Ben, para César é casi obvio, non? Sabemos, César, que xa é o último moicano xunto co bando dese instrumento, non? O sea, o interesante desto é que, como comentaba antes, cando estábamos falando con Emilio Españadero, que este feito de hoxe, supón, realmente tomar en serio este tipo de cousas, non? Entonces temos a sorte de que aínda tivemos tempo, estamos a tempo de poder falar delas con dous, polo menos, cos últimos tocadores. Entón, a partir de agora xa podemos decir que todo o que aprendamos ten unha base, e esa base podemos demostrarla, e a demostración está aquí hoxe. Pero, bueno, a historia, eu que quería arrancar con César era un pouco a que nos contara por que a trompa na Fonsagrada, ou a historia da trompa na Fonsagrada. E xa contou, xa Emilio xa me levantou a pregunta e xa se acabou. Entonces pasaremos ao seguinte paso. Emilio, César, vamos a facer ese traballo ou esta exposición hoxe a base de preguntas. A mí interesa saber cousas que nos salen no folleto. Por exemplo, cando César colle a trompa, de man de quen colle unha trompa e como comeza a tocala, e con quen comeza a tocala. Bueno, comezar a tocar comecei eu de afición, porque vía a meus irmãos e algúns veciños que tocaban. Pero a causa de que empezaran as trompas en Queixoiro foi que apareceu unha trompa arando nunha finca que estaba moi oxidada, non se sabía os anos que levaría debaixo da terra. E como ali ven os ferreiros, pois acordaron en facer algunha trompa, a ver de que forma se podía facer un instrumento. Supoñían que sería un instrumento, porque a palleta faltaba allí. Entonces, un que se chamaba Otilio, pois empezou, que era o máis novo dos irmãos, empezou a facer trompas, e o irmão meu, que se chamaba Ovío, que marchou para Argentina, tiña hoi 90 anos, máis ou menos se vivira, pois dellos se poñer as palletas dunha varilla dun paraguas. E así que lle sacaron algún sonido, pois empezaron a vender trompas, venderon cantidad, non sei os centros, pero moitos centros delas. E, bueno, meu irmão cobraba por poñer a palleta unha peseta, e o Otilio cobraba polos ferros outra peseta. E venderonse moitas trompas. Entonces parece que non levaron efecto, ou non houve quen lles dese algo de información, eu non sei que pasou con eso. Despois houve outra época que volveron, desde que a xente emigrou moito daqui, volveron outra vez a empezar con Otilio. Encargábanlle para Barcelona, para Madrid, hasta para fora de España, pero pasou o mismo. E en Galicia, a juventud non aprendeu a tocar a trompa, desanimáronse, e iso quedou outra vez por tierra. Houve, pois, parte de dúas generacións que as dúas fracasaron, na Fonsagrada, se entiende. E daquela, pois, a trompa non sonaba por ningún lado. Eu quase sempre tuve algo de trompa, pero que usaba moi poquitiño. Aquilo que aprendín hai moitos anos e nada máis. Non sei se Emilio seguiu exercendo algo eso. Eu tuve tempo que
que tuve olvidados. Pois, há 30 anos que marchei para Bilbao, que se acorda de trompa, nin de gaita, que eu gaiteiro fui solamente de moi noviño. Bueno, pero a miña pregunta iba un pouco tamén como... Moi ben, a trompa apareceu arando e a recolleu Manuel Álvarez, non? Lle pasaron a él e empezou a facelas. Pero a trompa ten un xeito de tocar que non é coller unha palla de centeo e tiqui-tiqui. Ten unha técnica que non se ve en ningún sitio. Quen artellou eso? Ese xeito de tocar, de onde veu? Hai de fricción, porque o xoiro foi de fricción. Porque pasou como a gaita. Eu a gaita non tuve profesor ningún, como a min, a cantidad. Facíase dun xipo de castañeiro, uns agujeros parecidos a un punteiro, e poñémoslle unha palleta de outra cousa algo máis fina, de castañeiro tamén, e facíamoslle uns agujeros, e así vamos aprendendo a tocar a gaita, ou cunha palla de centeo ou de aveia, que as había ben gordas. Pero todo isto de fricción, porque eu digo que non é tan difícil aprender a tocar un instrumento, porque agora hai profesores, e antes non existían. Eu, polo menos, non nos viña. Bueno, aprendíase, a escola ia por outro lado, non? Iba. Os rapaces ahora van á escola de gaita con gaita. Con gaita. Da súa época xa van aprendidos. Cando chegaba a gaita se sabían tocar. Porque había trebellos por todos lados. Exactamente. Claro, por iso que eu pregunto a trompa. A trompa, eu tuve unha de Herminio na man, vendida por él, e claro, isto é un trebello, pero que dá moito traballo, non é fácil. Non é un instrumento doado, non me extraña que non vai adiante, porque é complicado, non? Herminio tratámonos muchísimo, fomos amigos e quase veciños de sempre, respetei-nos muchísimo sempre, tiñalle muchísimo cariño. E era un artesano, ese hombre. Tamén intentou facer algunha trompa, pero bueno, el encargáballe ao Tilio, que lle puxo algo máis precio que tiñan nesas épocas. Dixo, estas trompas non as podes vender a ese precio, hai que dar máis. E iban como iban, pero Herminio preparaballe a palleta moi afinada, e sonaban moi ben as trompas de Emilio, de Herminio, pero pasa de que el preparaba as elas, sonaban moi ben, pero desde que pasaban pola mão dele, antes non sonaban tan ben. E cando me marquei, poñía a lápiz, poñía boa. Boa, sí. Poñía as pantas, boa, sí. Esta. Poñía boa. Estaba preparada, non pato. A mí sonaba a Gloria, pero claro, a mí non me sona a Gloria. Bueno, pois non sabemos quen é... Gustoume oír tocar aquí e velo en persona, gustoume, porque ademais sonou moi ben o que tocou, encantoume. Porque el, víamonos aquí na Fosgada, desde que marchei, saio para Bilbao, víamonos aquí moitas veces, e a súa trompiña nunca lle faltaba no bolsillo. E dixe, tens que botar unha peza, César, tens que botar unha peza. Sí, hombre, a mí me gustaba, me tocaba a trompa. Cago en Dios, como tocas. Poñese el hombre nervioso, e moitas veces, pero moitas, cada vez que nos víamos, sempre igual. Como se prepara o repertorio da trompa? A trompa, o sonido da trompa sale como a subiar ou hai que traballar a canción? Bueno, ten que ser o hueco da boca para dar as notas graves ou menos graves. Eu, polo menos, funciono co hueco da boca. E a laringe. Emilio parece que usa algo máis a lengua. Eu cada non sei o modelo que ten. A mí nadie me dixo como se facía nem como non se facía. O que fun sacando eu. Pero a melodía sale a cabeza e vai a trompa ou hai que ensayar? Ai, non, se é que o que non sabe algo de música do oído, o que non se lle prepara unha canción desas que antes había muchas, viñan coplas a vender, e algún sabía a letra, pero cantala era moi difícil. E en cambio outros, por tono necesario e moi bien. É que a música tamén se fai do oído. Penso eso. E eso non tuve, non? Tuve unha fonía moi fuerte e de cantar ando moi mal porque non
zoofónicos. Teño laringitis crónica, pero eu son de raza de cantar ben e bailar ben. Eso sí é verdade. Está como quere. Outra preguntiña. O repertorio da trompa non é o mesmo que da gaita, verdad? Hombre, pois... Usted ten cancións para a trompa. Sí, pero é que... Ai, non. Eu moitas cancións tocas igual que a trompa que a gaita, a mesma peza. O que pasa que as notas da gaita son moito máis pronunciadas, porque mentres que non levantes o dedo e o vamos a baixar é unha nota. E a trompa, como non ten sonido, como ten o punteiro, porque é de aire, aí entonces a trompa acabaslle o volume e acabouse a nota, non hai máis. Tal que ten que ser notas moi continuadas, moi cortas. Pero César pode tocar na trompa calquera melodía da gaita? Creo que sí, porque eu toco bastantes pezas a Saia da Carolina, con moitas que a trompa e que a gaita, cualquiera. Jotas Muñeiras e todo, sí, por que non? Música, faixe música ca gaita e ca trompa. Ahora que sí, para notas moi pronunciadas, a trompa acabase o sonido. Entón quedámonos sin sonido. Iso é o que eu penso que é así. Se estuvera usted un alumno, como lle aprendería a tocar? Está falando o que dicía usted antes. Ahora, estou poñendo de mestre. De acordo. Non de rapaz que aprenda a tocar. Bueno, pois, eu a miña opinión, diríalle que para a trompa, pois que para huecos, para notas graves, que chamalles gordas, ou non é así? Sí. O baixo, ou altas. Pois entonces hai que facer moito hueco na boca, para que sone grave, para que sone fino, moi pouquinho hueco na boca, para a trompa. E entonces, pois hai que ir compaginando o compás grave, para que sone fino, moi pouquinho hueco na boca, para a trompa. E entonces, pois hai que ir compaginando o compás do dedo para a canción que sea e o hueco da boca que funcione. Se non, é compaginar, se non, creo que non se fai música. Aí ten alguna clave, alguna cousiña para aprender a tocar, para empezar a dar notas ou Hombre, claro, pois. Co aire, así? No, aire pouco fai falta. Soprar creo que non fai falta. Penso que é a base deso. As notas graves... Soprar non, respirar. Bueno, respirar un clichitinho, sí, pero... As notas graves, moito hueco na boca. As notas finas, cuanto menos hueco haxa dentro, máis fino sale a nota, da trompa. E a miña visión de maneira, se é por intermedio, pois por intermedio. Esa forma que teño eu de tocar. Traballar, o sea, imaginar. Sí. Ben, vamos a ver. Usted estuvo en Santiago nun encontro de tocadores, de trompa, De trompa non. de birimbaos. De trompa non, tuvémosla en Lugo. En Lugo, foi. Miro e eu, sí. Temos unhas cintas de vídeo. Fomos, Miro e eu, dar clases de birimbao a Lugo. Tuvemos unha semana, me parece. Non, con outros tocadores de trompa. Pero viñeran de fora moito. A Lugo tamén. Sí. De outros países tamén. Sí, de outros países, pois foi en Lugo. E viñan con outras trompas. Viñan con outras trompas, había os moi bons. Un de Sicilia, que Emilio seguro que sabrá os nombres, eu non recordo. E per que tiñan outro xeito de tocar? Hombre, claro. Pero o de Sicilia, o de Italia, entendíamonos moi ben. O de Francia, que ele era de Gran Bretaña, é tamén un gran artesano de trompa, e ese agora vive
vive en Francia, un gran artesano de trompa, e tocaba moi ben, sopeaba muchísimo nosotros, porque son xente que sabe música e están noutra escala, a nosa non é nada. Pero tocaban o mesmo xeito que... No, o de Hungría e o de Francia non tocaban igual, non? Tocaban distinto, non entendíamos nosotros ben, o de Sicilia sí. Pero que diferencias había, así? O ritmo era parecido, pero eran pasodobles e eran... Non, o xeito de... Ai, o xeito... Tiñan instrumentos moi bons, e sonaba moi ben. Trompas que tiñan moito espacio de volumen, moito espacio. En cada badalada sonaba moito tempo. Eu considereinos muchísimo bons. Os tres, pero son músicos, nosotros non somos músicos. Algo de oído, nada máis. Unha cosa é un músico con título, Claro. ou coa carreira, pero os músicos populares son músicos tamén. Pero de oído. Bueno, se non estaríamos aquí falando con vostede, con músicos, non con... É que artesanos, hai artesanos de moitas maneiras, peores e mellores, pero a carreira non ten que ver ca mente das persoas. Cada un, hai persoas analfabetas que lle dan arte a moitas cousas, pero al fin saber música é distinto dos que solamente tocamos de oído, digo eu que será. Bueno, depende. Hai grandes tocadores de oído tamén, sí, eu creo que tamén se toca. Que van traballando. Sí. Estamos falando de música popular, sí, de música popular, está bien. De outras músicas que a mellor, sí, pero a música popular... Vamos a ver, a gaita é un instrumento de oficio, non? O gaitero casi é un oficio, verdad? Bueno. Se complementaba cos labores da casa ou de calquer outro oficio que tuvera a persona. Pero a trompa, que pasa? A trompa que é un trebelliño para xogar, para acompañar. O trompeiro non é un músico que se paga por tocar, ou si? Por eso levou pouca falta trompa, porque para tocar non é pola vila daquelas desaruadas que se facían nas cociñas antiguas, xunto a lareira, a trompa non sonaba. Se houbera estes aparatiños que hai agora, xa sonaría. Porque unha vez toquei unhas pezas aí á igrexa, dúas, que había aquí un grupo aquí de Fonsagada, dos meus que houve aquí, que por certo estaba un fillo de Tino, que ainda sigue tocando moi ben a gaita, e bueno, deronlle muchísimo volumen, e había unha señora ali no pueblo que se chama Gulpilleiras, e cando chegou o fillo, dixo, cando César tocou a trompa, ou lavan os teus cais, tiña un rabañinho de cais de casa ali, e eran Gulpilleiras, desde a igrexa. Así que, se tuéramos esos aparatinhos, valía para bailar. O que tocamos nosotros bailábase tamén, pero se non se oye, non se pode bailar. Bueno, eu aí fora estaba tocando destes aquí. Non. Escoitábase, andando por alá. Xa ruído non vale. Pois por aí chamamos a música do sapo. Ten razón, Millo. Porque o sapo non sai moito. Rasis hai moitas, sonan bastante fuerte. Pero sapos tamén hai moitos, pero un sapo solo pouco pode sonar. Bueno, digamos que a trompa ten un papel, pasou a ter un papel un pouco da voz ou da pandeireta, non? Son instrumentos máis para estar na casa ou estar na compañía que como un instrumento para o baile e tal. Pero ca trompa se pode bailar? Sí. Ainda non é, pois haberá 35 anos ou así, eu tiña unha trompa e veu un cuñado e un amigo a axudarme a me dar o centeo, e a noite cenando na cociña unhas pezas ca trompa e aquel home que era un home moi maior, quedei moi admirado dele. Bailaba a jota e a muñeira, que isso era unha maravilla, e o músico era eu. Así que tamén se baila. Faise música ca trompa, sí. Pero
Na casa. Na casa, sí, pero éramos poucos, pero Fora era 40 non. Fora da casa. Un día de festa, así. Hai que ter algo de alta voz, non? Si non, nada. Non, que non sona. Non se oi, Falamos de trompeiros. Non houve trompeiros aquí. Non. Segue sendo un instrumento Que conoces para homes. Para homes, sí, sí. Sigue siendo, sí. Non, mulleres sí que non vin a primeira. Que tocase a trompa. Daquela. Daquela, os 8 se guarda pouco, ainda se guarda non vin ninguna. Se hai unha por aí que se bona, que veña para acá. Sabía, o chiste lle que sabía. Quero dicir, sería unha sorpresa, non? Si, é unha sorpresa. Sería un instrumento que daquela que pudera tocar alguna muller. Nunca se preguntou isto. Nunca se. Que pode ser un instrumento tocar pola muller? É que a muller antes ben sabe que tiña mucho menos valía que agora. Naqueles tempos, pois, se unha muller quería pasarse un pouquitinho e dicía, oi, quere poñer os pantalóns, espera. E agora non é así, agora están polo mesmo derechos, e por que non? Somos humanos todos. Eu vexo ben, pero nesas fechas a muller tuvo moi castigada. Normalmente era así, non tiña ningún puesto de valor, nin cosa desas. Non, preguntaba porque, bueno, a muller, de alguna forma, conseguiu, foi a quen soportou a canción e a pandeireta, non? Ai, sí. E podía ser que tamén huera a sorte de que fora un instrumento que tamén valera para iso. E polo que vexo, un instrumento tamén para os lacazados, non? Sí, señor, sí, señor, sí, señor, sí. A trompa... Quen toca a trompa? A xente que vai acogando... A trompa é un instrumento que se aprende de chaval, non? De pequeno. Hai que perder o tempo. Normalmente, para aprender unha cousa ben, ten que ser de joven. Empezar de joven, polo menos. É que lle leve afición. Que senón, abandona e non saca nada limpia. Ahora, que eu vexo personas que queren cantar pois cualquiera cousa que para facer música cantando, e é imposible. E eu creo que esa xente, senón que estude música, se non ten oído de música ou de ritmo, non pode tocar ningún instrumento, porque non entende, non sabe. Considero así, eu non sei. Oído e ganas... Sí, é voluntad, fai falta, sí. A ver, da trompa non hai historias, non hai contos, anécdotas, non que se poda rir un pouco. Non. Algo que quedou a lengua pegada á trompa, ou... Ai, non. Unha trompa que fixo, non sei, algunha liorta, a conta dunha trompa, unha moza que sei... Non hai. A ver, Emilio. Os instrumentos normalmente sempre están vinculados así a historias extrañas. Os gaiteiros teñen moitas desas. Terán. Como gaiteiro tamén. Eu digo, e a trompa non haberá algo que dicir dela, non? Pois non, a mí non me suena, polo menos. Todos os gaiteiros da Fonsagrada chegaron a tocar a trompa. Todos non. Non ten por que ser, non é un instrumento, o sea, o feito de ser gaiteiro non implica ser trompeiro. Agora que eu creo que o que toca o bon gaiteiro tamén pode ser un bon trompeiro se lle leva a idea, porque non? Porque son dous instrumentos, aunque son distintos, porque a gaita ten as súas notas e a trompa non ten ninguna. Hai que sacalas a ver onde. Buscalle unha forma de sacarlle a nota, porque ela en si non ten. Ou si? Penso que non. Claro. Bueno, e é máis difícil a trompa, que a gaita. Penso que sí. Pero bueno, non capa duda que pode haber moita xente que sean uns excelentes trompistas, sí, por que non? Porque hai para todo. Bueno, pois, non sei que máis preguntarche. Non, xa vale. Xa vale. Xa vale.
Seguro Non que... te sei que gusto saber, deixa marchar, Queremos saber. César, temos que saber todo. Bueno, vale. Además, temos que aproveitar que estás aquí. Hai que aproveitar que está o Pando, hai que aproveitar que están os que saben. Bueno. Porque, bueno, estas cosas teñen que dar Anos mellores a ferro. Anos mellores que nosotros hoy. Que? Ai. O sobrín de Emilio superanos os dous moito hoxe xa. E hai máis por aí, que bueno foi. A humildade é un gran valor. Bueno, gracias. É un gran valor. Pero o sobrinho de Emilio non sería o que é sin xente como vostedes. Bueno, Hai un oficio aí sí, sí, e esa transmisión. de acuerdo. E iso primeiro que valoramos. Son rapaces novos, Claro. que teñen, como dicía, o mundo por diante, Sí, son outras cousas, sí. pero nos valoramos moito poder facer isto con ustedes. Sin medio, sí. Exactamente. E dicir, bueno, pois aquí estuvo César falando e aquí estuvo o Pando falando. Sí. Bueno, Lástima de Herminio, lástima de algún máis. profesor de Herminio, Emilio e eu, profesores non tuvemos. Nin todos os que vin que son moi bons. Eu tuve irmãos moi buenos tocaban a trompa. Facíalle falar. Moi bons. Ese vídeo que foi o que facía as palletas, unha maravilla. Xa de que a boca algo máis adecuada, porque eu saco algo pouco volumen, outros sacanlle máis, e eu non sei que pasa aí. Algo hai. O ferro influye tamén, o aceiro. Pero influye igual pro bon que pro malo. Ni máis ni menos. Ni máis ni menos. Bueno, que dice? Alguna cousa que preguntarle a César? Ahora ou nunca. Aquel chico que hai ali vai ser un gran trompeiro, este que hai aquí presente. Sí, señor, vai ser, porque mucha afición, muchas ganas de aprender. Ainda teño delas, o que pasa é que se me olvida o pouquinho que sabía, pero ainda teño ganas eu de seguir. E iba a preguntar tamén. Dime. O trompeiro dice de tocar? É un instrumento para tocar nunha idade? A partir de que un se case sigue tocando, por exemplo? Igual. Se non trae moi agobiado, porque non, se pode manexar desde por aí. Lo digo porque moitos músicos populares, cando vamos a visitar, sacan un instrumento xa olvidado hai moitos anos. Sí. Porque, non sei, ou non teñen o momento, ou xa lle pasou, ou a aldea non é o mismo que era, ou xa son cousas de chaval e non de xente máis maior. Non ten que ver moito o pueblo que non sei o que era. O que lle leva a fricción, unha cousa sigue hasta a morte, máis ou menos. Ora que teña consecuencias de que que teña pouco tempo, ou que perda a afición porque colle outra, ou así, esas cousas pode habelas. Pero eu mesmo, pois, cando tuve muchísimos anos sin tocar a gaita, volvín a comprar a gaita, precisamente foi a da Puebla, ese famoso que había aí, o Jaime, e volvín a empezar a tocar a la gaita. Non era gran cousa de boa, pero tuve, non digamos 40 anos, pero moi cirquiñas, sin tocar a gaita nada. E a presión tiñalle, pero caseime e sabía que se cuando non iba moito ben o rollo da gaita. Pasa moito, non sei por qué. Bueno, pois, eu casi me mataba, pero se queredes preguntarlle algo, facedes sin problemas, sabedes que é o máis humilde e máis próximo que hai. Bueno, pode ser verdade, sí. Non has de mostrar nada aquí do que sabes, tío.
Moi ben, pois xa para rematar, facemos 5 minutos de descanso para preparar todo para o concerto, para a tralla final. Emilio. Traigo a casa aquí. Veña, vamos a ver. Botamos unhas pezas logo. Ben,